O directo dará comezo en 110 segundos. 109 segundos. Seguide contando, xa sabedes. Cargando. Hola, que tal? Benvidos a Recuncho Gamer. Hola, Entropía, que tal? Home, xa estás aquí dando benvida. Mira que te botaba xente de menos. Como andades? Hoxe, 15 de decembro, hoxe de 2021. Sempre te mirar o ano. Non sei por que pasa que, o sexa, o día o mes ben, pero o ano, polo que sexa, pois costame actualizar. Que tal? Benvidos. Como hoxe viades aí no cartaz, vou dicir cartaz, ainda que logo quiten a palabra de algún sitio, ou digan que non. Teño aquí desde backstage tamén dicindo aí que, ok, igual backstage non era a palabra apropiada. En fin, benvidos a Recuncho Gamer. Hoxe, tadelo vendo agora si ben o título, que imos botar unhas carreiras ao Sonic Manía co John a 1000. Eu digo manía, pero non tal. Así que temos hoxe identidades de nivel, porque estaba falando do presidente en funcións do Gali Twitter. Agora as funcións del é romper a cabeza ata que remato ano e di, xa, o trono xa me vedes. Así que se máis demora e todo demais, vístete, John, que imos xa para diante. Moi boas, John Amir, que tal? Hola, Iago. Hola, estamos, bueno, sí, vamos usar este corte tal. Como andas, que tal? Se ando coas pernas normalmente. Como levas o dos Gali Twitter os premios? Mima, non sabía eu que ia dar tanto traballo isto, Se o sei non gaño. Porque, mima... non, de verdade, buf. Se o sei non gaño no ano pasado, sí. Pois, bueno, xa que non sabe de que son os Gali Twitter, pois digamos que o Gali Twitter é un ente, unha cousa, é algo. É un concepto. Pero bueno, os premios Gali Twitter son unha cousa un pouco máis tangible, polo menos hai chíos que así o demostran. Precisamente vense de anunciar as 16 contas finalistas, contas que ademais son persoas, porque non pode ser contas de outras cousas. Non sei se pode ser, sabes de memoria, presidente? Non sei de memoria, e aparte hai que ter en conta que houbo baixa. Aí, vai haber xente nova que entre na lista. A lista non é definitiva porque houbo aí algunha baixa. Entón vai entrar xente nova.
Pois nada, aproveitamos mentres comezamos aquí con esta cousa que imos facer hoxe do Sonic Mania. Vou chamarlle cousa porque non teño moi claro como denominalo. Imos primeiro facelo, logo buscamos a denominación. Saudamos a Tirvegal, saudamos a túa compañeira Doutor Who, Caldeiro Curtidor, que di que que traballo lle vai dar se lle envían os vídeos aos outros. E comprou unos os vídeos. Comprou unos, que traballo lle vai dar. E deixadme ver aquí unha cousa. Teño aquí o Twitch rarísimo. Bueno, hoxe estamos aquí en un despliegue de medios, unha cousa tola. E agora, douche dicindo... Isto se tuviese... Non... Ola, isto é super guai no Twitch a facer isto. Sí. É que non dou visto os comentarios. É que teño entropía que se está dando bicos na pantalla. Non sei se estades vendo aí en pequeniño. Bueno, ahora está xa cada parte de arriba, pero antes está dando biquiños aí a un amigo. Entonces, non se mercan votos así, entropía. Ainda que, bueno, xa falaremos de... Que igual hai que falar de animais de compañía tamén no Gali Twitter. Dito cal é a dinámica do directo de hoxe mentras ides entrando. Aparte hoxe hai moito directo en Twitch, así que, bueno, ide pasando vos o ritmo. Pois imos botar unha serie de partidas ao modo de 2 xogadores, neste caso competitivo do Sonic Mania, que basicamente consiste en botar unhas carreiras e a cada unha serie de puntuacións nuns distintos ámbitos. Efectivamente, aquí temos a versión visual das instruccións. Entón, pois tedes nos cunchos de hoxe a opción de tamén xogar un pouco con nos e dicir con que personaxe temos que xogar cada ronda. Usadías sabiamente, este poder conleva unha gran responsabilidade, ou non. Isto xa o ides vendo vos como dicades. Pois nada, se che parece, vamos facer unha de proba, así mentras a xente vai entrando, que isto é como os concertos. Ai, mira, sí, perdón. Tesme que dicir algo dese mando, verdade? Ui. Espera, que estou xogando cun mando que é un mando inspirado no da Mega Drive, que fai unha empresa moi boa que se chama Idinto. E vou xogar cun mando da Mega Drive porque o Sonic hai que xogalo cun mando así. Non vale calquer mando por aí. Sí, entón, o meu é un tipo Xbox, pero tampouco é de Xbox, o sea que é unha cousa... Bueno, en fin, cadro hoxe así. En fin. Verás logo nos resultados. Pois nada, se che parece, como dixemos, teño que estar eu de xogador 1 por unha cousa de realización técnica, así que vou marcar eu. Aquí. Por unha cousa de ego, dio claramente. Tamén, pero unha cousa non quita outra. En fin, bueno, se a realización quedou así, hoxe vai ser así. Entón, de momento seleccionamos, escolle ti primeiro personaxe. Esta libre, pero logo vos, pois eu vou pillar a Chuckles, que decía o compañero mío, chame Chuckles. Ahora mismo son Idris Elba. Hola, que tal? Son E imos para diante, entón vou facer unha cousa que casi vai ser mellor agora mesmo que mira, neste momento a nós xa sabemos quen son, quito a John e quito a min tamén, así xa está. E así seguido no momento o que está pasando en pantalla. Básicamente temos varios modos. Un sería cas monitores, cos power-ups, ou bueno, cos obxectos de mellora clásicos, como poden ser anéis, zapatillas, invencibilidade. E logo tamén teríamos que ver cantas rondas. Se parece, esta facemos só a un, e logo igual podemos xa ir facendo a 3, así mentras vai pasando xente. Así que imos darlle vale. Neste caso é un xogo que non ten traducción a portugués, e a outro bueno, galego tampouco, a aranés tampouco, catalán tampouco, islandés creo tampouco. Hasta aquí os datos do que non. Entón nada, escollete primeiro circuito, temos 12 para xogar, así que pues comezamos por o primeiro. Co primeiro, habrá que darlle. Entón, dame eso 10 segundiños que vou poñer aquí para ver se podo ver o chat de alguma maneira. Correcto. Aquí está. Sí, podo facelo así, moito mellor. Eu aquí, rompendo a cabeza, moi ben. Xa está, ata aquí para a técnica, así que cando queiras ti, fai conta atrás. Vale. Unha cousa, o logo de Recuncho Gamer. Sí. Só podo ver eu no StreamYard ou está vendo todo o mundo? Está vendo todo o mundo. Está vendo todo o mundo, sí, porque é Green Hill 2 realmente a nivel espiritual. Sí, isto logo como isto non ia pasar moito tempo aquí, logo xa paro aquí unha cousa cando perdo unha destas. De acordo. Perdón. Green Hill 1, veña. Doulle aí. Green Hill 1, veña. Que non sei se podía darlle ou non. Entón, aquí que pasa? Que hai 5 puntos en xogo. Claro, agora que non estou facendo, perdón. Esta de proba, vedes? Isto vai entrar.
Agora sí, 3, 2, 1, imos aló. Entón, cada un, agora sí que eu estou con Knuckles, Tedelo debaixo de min, e John está con Sonic, que vexo que está usando o... non sei como está o movimento isto novo que meteron no Mania, pero basicamente que, mentras cae do salto... Drop dash. Ese mismo. Drop Mentras cae do aire, pois pega un acelerón. Se mantén o botón de salto mentras cae. Que temos que facer nestas partidas? Pois hai 5 puntos en xogo. O primeiro sería quen chega primeiro á meta. Ese é o máis importante de todos. Despois, con cantos anéis se chega á meta. E despois teríamos outro punto con total de anéis que recollimos. Pode que en algún momento nos quiten os anéis porque batemos nun obstáculo ou cun inimigo, e entón perderíamos, pero contaríase tamén o total. E os outros 2 puntos restantes serán coa puntuación, que neste caso principalmente, se non estou trabocado, é cos inimigos, que vexo que John está super concentrado, que le baixa unha de puntos que pa que. E tamén a outra puntuación sería co número de monitores que atopemos por aí. E vexo que... Claro. Podes seguir explicando ti as regras, se queres. No, claro, eu agora... No, fala. Ahora vedes que eu teño aí un contador de que pon 48 segundos. Basicamente eu teño que chegar antes que remate ese tempo, senón xa non puntúo directamente, xa perdo. Pero se chego, aí entraríamos xa en contar número de anéis, estas cousas que vos estaba comentando. Así que... de momento, pues vou intentar forzar un pouquiño para chegar... Pillar anéis. Jolín, paches todos os inimigos, Eu aquí lembro. Isto antes era inimigo. Todo isto antes era inimigo. Veña, esta tele que deixaches, pero non che gustaba. Que fose. Teño 17 segundos, chego ben. Este inimigo. Vou pillar esta tele de aquí atrás. Punto xa nada. En anéis. E que en anéis... Xa non, teño que pasar. O sea, que hai que comprobarlo xa. Entón, nada, chegamos e imos ver aquí as puntuacións e pleno absoluto. Ahora sí que vou poñer a cara. Obviamente, aquí estamos. Este é o plano que ten que ser. Aí está. Efectivamente, de momento, pues foi pa John a 1000. Vou poñer aquí. Claro, non... Queres que levemos conta? No. Vale, okay. Non pasa nada. Pa que? Entón, esta vai ser a dinámica. Se vou gañar sempre. Claro, pero para saber cantas gañaches. Pois nada, aproveitamos, mira, xusto que acaban de chegar a xente desde a canle de Inowall. Que tal? Benvidas, benvidos. Estamos hoxe aquí Collón Aquil a 1000. Boas, Barú. Collón Aquil. Claro, eu agora teño a entropía aquí diante, non se ve moi ben. Estamos co Sonic Mania, estamos botando unhas carreiriñas. De momento vedes que chosca tremenda na primeira proba. Bueno, chosca tremenda. O danés estivo aí, imos botar unhas carreiras o Sonic Mania. Que sabes, mentras corre, listo, claro. Di aí, Calego Tío. Digo, explica ti palabras e cousas desas que sabes mentras corres, listo. Claro, xa está. Entón, me irán de noite. Vos, Galega, que tal? Entón, cousiñas que temos agora para xogar con Bosco. Imos facer prediccións, porque agora esta biche desa de proba. De momento, malleira tremenda, pero tamén andaba... intentando explicar cousas, tampouco se quedou moi clara a cousa. Entón, agora imos facer unha predicción, basicamente, mira, que podía ter preparada, que é quen vai gañar a seguinte carreira. Imos facer a 3 rondas, vale, para que dé tempo a xente que vote, tamén vexa a primeira como vimos. Entón, o mellor de 3, non, mellor de 2, porque se hai empate, votamos o desempate e vemos tamén como vai. Quen gañará a próxima partida? Entón, vou poñer como azul... Veña, sí. O Iago... O Iago é o mellor, non? Mellor poñer o Iago ou o John, non? Vou intentar non facerche moitas preguntas de lingua, pero... E agora teño que pedir entropía que saia adiante porque me está tapando o tempo de participación. Veña, imos poñer 5 minutos. Porque así explico con máis calma. Entón, cada partida en que consiste? Pois, iso que vos comentaba, 5 puntos que podemos ter, como vedes aquí. Anéis, que quere dicir os anéis cos que chegamos a meta. Total de anéis, que os que conseguimos ao longo de toda a fase. Neste caso sairnos moi ben, porque todos estivemos aí super disciplentes e todo isto. Puntos, basicamente o número de inimigos que rematamos, máis poder ver algún obxecto tamén que nos dé puntos por aí. E obxectos que serían as teles que teríamos aí disponibles. O tempo, pois basicamente quen chega antes a meta. Xa está. Isto é de pretempada, efectivamente. Sí, isto é pretempada. É unha pregunta que me fa moito.
que estamos de pretempada. Entón, nada, eso, tedes 5 minutiños para ver se queredes ir con... Ver se queredes ir, non, se vai gañar a mil ou gaño eu. Vos animade a vosa maneira. Sí, o que di el. E tamén lembraros que agora nos cunchos que tedes por aí tamén tedes a opción de facernos escoller a quen temos que levar na seguinte fase. Así que, pois nada, non sei, imos esperar un momentiño a ver se ven alguén máis. E mentre vou acabar de arranxar esta cousiña que non sabe por aquí. Entón, isto vai ser, mira, isto a nivel de realización queda moi ben. Moi lento, moi pouco dinámico. Isto logo metemos unha edición e xa está. Entón, nada, aquí basicamente, ainda que non nos vixades, pois seguimos estándonos aquí. Aí está. Entón, aquí. Aí está. Pois se queres, ahora escollemos libremente. Eu vou pillar a Tails, mira, se cho digo. Salvo que quixeras ti. Non, eu Sonic non porque abuso xa. Vou coller a Rei. Rei de Flying Squirrel. Que saiu por primeira vez no Sega Sonic de Hedgehog, non? Sí, por primeira e única. Non saiu en ningún outro xogo ata Sonic Mania. Efectivamente. Sonic Mania Plus. Porque... Plus. Plus. Efectivamente. Plus. Sonic Mania Plus. Efectivamente. Pois nada, imos... Se queres, escollo agora, imos facer as 2 rondas. Entón, se hai empate, haberá un desempate xogando o Puyo ou o Dr. Robotnik Min Pin Machine, que son como querades ver. E de momento, vou ver como van aquí diseminadas as puntuacións. Pois de momento está un pouco máis contigo a nivel cunchos. E tamén, e xa está. Pois se te parece, imos Green Hill 2. Tedes ainda 2 minutiños. Temos ainda 2 minutiños, así que... Sí, veña, esta... Así por se alguén ainda se quere acabar de decidir, ve aquí a pinta que ten. Así que comezamos. Espérate un segundo. Agora vai ser 3, 2, 1, xa. Perdón. Ah, hola. Xa aprendí de antes. Aquí non hai nada. Vale, claro. Tamén dicirvos, falámoslo antes. Non é un xogo que teñamos super machacado. Igual como ti igual podes ter o 2, eu o 3. Estamos aquí un pouco tamén a velas vir. Sabemos as mecánicas do xogo. Non fala, non se distrae con nada, A velas vir, a velas vir, a velas vir. Pues nada. Aí, acaba de tropear cajeada de Oseseu. Buah, o vídeo que fixeche pro Galitwitter foi boísimo, Bueno. Oi, Foi brutalmente bo. voy a chocar. Ti que pillas as referencias, que... Por resto digo, que fai este señor? Por certo, Ai. acaba de caer con a xoaniña. De momento en puntos vemos que vai Iago por enriba. Estou falando en terceira persoa de min, tamén unha cousa rara. En anéis non sei como andamos, Non sei como andamos en anéis. En total. Buah, os puntos aí. Buah, vou te machacar en puntos, Ostra. Pois nada, xa paso dos puntos porque non sei onde estáis. Cheguei. Tes unha presa... Non, xa hai un... Xa se escoita un gol. Xa sei que chegaches. Claro, que é que Sí. eu non escuito o son. Sí, o xogo, perdón, sí. Igual é esa a clave. Sí, así podo concentrarme máis. Mira como mola. Encántame Rei que, claro, aquí non se ve, pero cando pasas fases fai como unha animación que fai así cos dedos. Como, Sí. Entón, Hola, que tal? encántame. Vale, pois nada, eu teño agora... Vou xogar aos anéis. Aquí xa está. No, pois xa está, xa non podo volver para atrás. Aí estás. Pois nada, pois paso, porque total me deixaba máis. Cheguei con máis anéis, eso xa un punto para min. Ti chegaches antes. E gañou Tails. Isto, claro, ímolo facer agora ben. Gañou Tails. Así que vamos a ver para que vexades todos ben na casa. Que isto, claro, andamos partindo aquí a pantalla. Pois nada, foron... Pois mira, tamén anéis totais. E ti, efectivamente, puntos e tempo. Pois nada, aí. Non pillaches ni unha tele, É que non... Xa non te atiques máis do Twitch, do Twitter que da tele. É que Rei non é bo para coller teles. Como voar non pode matar inimigos, non... Iso ten sentido na miña cabeza, o que podo dicir.
Vale, nada, de momento teño aquí unha cousa que me dixo Caldeiro Curtidor que igual xa podo comentar, pero vou esperar cando teñas que poñerte nervioso porque está como a gañi, de momento non fai falta. Pero dime non sei que duns vídeos do último podcast que se perderon, algo así. O que? Veña, xa está, seguimos, escolles ti. Así que, Escollo eu. dime aí cal vai. Esta. Chemical Plant, Chemical vale, Plant. un segundiño que facemos a conta atrás para que se poda ver. 3, 2. Vale, sai un pouco cortada, pero se entende. Veña, imos algo. Vale. A ver. Que di Lorena do... Que di Caldeiro Cultidor do podcast? Me cago en tal, Que perdiches todo. No, perdeu todos os vídeos. Non te pones nervioso. Eu non gravo outra vez ese vídeo, que mira que nos custou gravarlo. Vale. Isto é tan interesante, porque estamos no mesmo camiño, entón é un pouco como quen lle vai quitando os puntos ao outro. Isto está así máis, que antes íbamos super dispersos. A propósito, deixa de facer proselitismo un pouco. Que non saiba de que podcast estou falando, Gallifrey Ceibe. Claro, Chámase sí. Gallifrey Ceibe o podcast. É de un podcast onde falamos de Doctor Who. Entón, buscade Gallifrey Ceibe no YouTube, en Spotify e en sitios de podcast, e ali estamos. En a página de Podgalego tamén. podgalego.agora.gal. ¡Ah! ¡Ay! ¡Cona, la parte mala! Aquí estamos. Hola, que tal? Que Mira, tú podes voar. Eu non. Iba a dicir iso ahora. Tamén me podo quedar, efectivamente, isto. Eso que dices. Ai, a cona. Polo menos non sabe a auga. Por que non sabe a auga no multixogador? Porque está, como estamos os dous, imagino que non se pode entrar. E graciñas aí a Ragnarok que ven aquí de facernos unha incursión tamén con 6 persoas. Pero nada, contamos, estamos botando unhas partidas competitivas aquí co John Amil, presidente do Gali Twitter. Existe tal cousa, digo porque a xente de Ragnarok igual o do Gali Twitter di que é iso. Pois nada, é unha cousa en galego de Twitter. Estamos botando unhas partidas aquí o Sonic Manía co John Amil. De momento, agora non chegades a tempo para facer prediccións, pero na próxima partida pois podes tamén intentar adiviñar ou animar a quen credes que vai gañar. Segues no mesmo? Si, segues no mesmo sitio. Agora, vale. Sí. ¡Ah! O lag non me deixa facer ben as cousas. Si, cousa importante, se eu chego, el non chega antes dos 60 segundos que ten, xa é partida directa para min. E de momento imos cun a favor meu. E polo demais, Ben hecho tú. teño que ver aquí as seccións. Mira, anéis, meus anéis cos que cheguei. Ahora mesmo, se os mantés, é un punto para ti. No total xa non sei como vamos. Pois ímolo ver agora, así que un momento cambiamos a... ¡Oh! Foi rei, Empate. ollo. Empate sí, o sea, empate en puntos foi 3-2, neste caso, pois mira, xusto. O sea, mira, aparte foi como antes, pero gañei eu. Sí, gañeches ti, sí. Aparte foi como antes, o que perdeu fixo puntos e en tempo, e o resto foi para o que quedou máis atrás. Así que, parabéns. Fuxe Neste puntos caso, en puntos. sí, neste caso, pois como decíamos, o desempate vai ser isto, claro, isto agora non o tiña pensado eu, porque isto necesita outra realización. Pois nada, ímolo facer así. Entón, a vosa esquerda ides ter a... É un dibuixo, dixo aí. It's a draw! É un dibuixo, efectivamente. Entón, o desempate vai ser basicamente a esquerda... Díchesete a pausa, non? Sí. Perdón, sí. Sí, é un pullo-pullo. A esquerda estaría eu e a dereita tedes a John Amil. E basicamente este é o pullo-pullo, así que... Dalle aí. Venga. Este basicamente é unha claro, non sei se coñeces o pullo-pullo. Basicamente temos que xuntar 4 pezas da mesma cor. E se podemos encadear varias que se xunten, pois mandamoslle trapallada lixo ao compañeiro. Por exemplo, este lixo que che vai aí. E por exemplo, este que che mando de volto ou me intento defender del. Ben, pouco che mandei, pero está. Feitas as presentacións, veña. Claro, por que aparece este xogo aquí? Porque digamos que o inimigo do Chemical Plant pois utiliza xogar a este xogo, que é unha referencia ao Dr. Robotnik Maybe Machine que saiu no 92, sería o 92, 93. Basicamente que era unha localización. Sí, di. Sí.
Non, iso, que era un reskin do Puyo Puyo. Que ainda, por exemplo... Que tamén fixeron... Ai, perdón, fala tú. No, di. Tú como se fose tu canal, no, básicamente decir que, por exemplo, unha das versións así máis potentes últimamente do Puyo Puyo é o Puyo Puyo Tetris 2, se non estou trabucado. Sí. Non xoguei o 2, aínda. Xoguei só o 1 teño na Switch, o Puyo Puyo Tetris, e o 2 non xoguei. Pues nada, pues aquí nesta vais a decidir, así que logo a seguinte podemos facer o mellor de 3 rondas, así. Era simplemente para ver esta curiosidade. É un xogo, o sea, eu este problema teño Puyo Puyo 2, creo que na Switch, é unha desfeita o online, porque hai unha serie de xente aí que directamente deixe xogar. Ui, que pasou? Vale, pues nada, pues neste caso a vida é dura ás veces. Neste caso a vida é dura, pois vou facer aí a animación. Xa está. Pois imos ca seguinte, resolvemos predicción. A ver, que dixo a xente na anterior predicción? Pois foron dúas persoas que votaron por ti. Ahora xa somos máis, así que atentas. Unha por min. Pero, pois nada, pois parabéns a xente que votou por o Iago, que pon aquí. E imos ca seguinte, que mesma pregunta. Únicamente que imos dar 2 minutiños. Quen gañará a próxima partida? Ímolo facer a 3 rondas, pareceche? Pareceme. Vale. Lembrade, tedes aí xa o aviso. Lembrade que tedes nas recompensas de cunchos unha delas, se non estou trabocado, efectivamente, tedes aquí a posibilidade de escoller con que personaxe temos que xogar a próxima. Boas, Fieiro. Así que, nada, se tedes 500 cunchos, podedes aí dicirnos que eu colla a determinada personaxe ou John colla a outra personaxe. Iso, e lembrade que na última rolda votastes por min e falleivos. A moral disto é que non confietes en min nunca. De acordo? Así que, nada, de momento, pois mira, imos pillar, se queres, colle ti ahora primeiro o que queiras. Vou coller a Sonic. Sonic. Vale, pois eu... Sonic. Eu vou tirar por Knuckles outra vez. Que temos unha brincadeira aquí cos meus amigos. Teño uns amigos que viven en Guecho. Sí? Entón temos a brincadeira de chamar a Sonic de Guecho. Para non pensar eso. Tengo que facer aquí tempo un momento con esta cámara, sí. Mentras vai botando a xente por aí. Que esta cousa máis igualada que antes, seguindo por ti e todo isto. Sonic de Guecho. Sonic de Guecho. Ostras, que maravilla de cousa. E agora, claro, era metime aquí nunha cousa que non tiña que verse isto. Verse isto. Bah, xa se verá outra cousa despois. Está facendo aquí un Inception. Mima, hoxe vamos poñer a entropía, que un momentiño, que vai ser mellor. Entropía. Hola. Votade mentras. Hola, que tal? Cali Twitter. Pois de momento van 530 cunchos para John Amil. Imos ir lanzando a primeira ronda, que total como mellor de 3. Sí. Imos lo poñendo aí, mellor de 3. Así tamén a xente vai compensando. Ah, vale, que isto é o que estaba pensado realmente. Así. Ahí estamos. Escolle ti escenario. Vamos a darlle Studiopolis. Studiopolis, vale, moi ben. Pois imos adiante, agora xa non ten que cambiar. Agora xa estás vendo ben. É que isto é o problema, que o xogo ten unha cámara partida un pouco rara. Entón, nada. Que Studiopolis foi a primeira fase feita para este xogo, para o Sonic Mania, e foi a primeira que se mostrou no trailer do Sonic Mania. Correcto. Xunto con Green Hill. Because of Reasons. De feito, cando Christian Whitehead propuxo este xogo, esta foi a fase que lle mandou a Sega para que lle dixese facer o xogo. Sí. Eu creo que tamén das melodías novas que fixo T. López, que era de Coimbra, pode ser, non? Sí, era de aquí. No, de Coimbra, sí, de Coimbra. De Coimbra, sí. Pois tamén eu creo que a mellor así que ten das novas, máis alá das remisturas que fixo dos temas clásicos, non? Que isto onde estou agora, a máquina de pipocas, sí, é unha máquina que existía de verdade no Xapón. Non sei se máis sitios, pero no Xapón seguro que sí. Sí. Pipocas, lembrai que se chaman pipocas e non palomitas, arroba en galego. Acabo de decir
estás falando dos flocos de millo. Digo yo. No, ou no. Nada, da igual. Sí, mira, vou criticar un pouco a Rack. A Rack chamalle flocos de millo, pero que os cornflakes dos cereais do almorzo tamén son flocos de millo. E non ten nada que ver un floco de millo co outro. Entón, No. por que chamarlle igual a dúas cousas tan obviamente diferentes? Ai. Pipocas. Pipocas aparte é genial a palabra pipoca. Bueno, Caldeiro Curtidor puxo bastantes, pero porque iso que trabucou. Puxo bastantes cunchos. Tamén coñecido como bolitas desas. Ollo que ten aí un bo feixe de anéis John nesta. E de puntos Existe hai unha máis, cousa que... Sí. Existe unha cousa que non entendo ben, é que nos xogos modernos de Sonic, Sí. que están, bueno, nos vídeos non estaban traducidos en ninguna lingua que non fose inglés. Os xogos novos chamanlle en todas as linguas os anéis rings, Sí. en vez de anéis. Non Sí. entendo. É que eu ainda teño miñas... Porque eu estou agora aí un pouco metendo un pouco no tema da traducción e localización de videoxogos. Entón, ás veces hai palabras que os propios estudos dinche, isto tens que chamar así, da igual como localices. Que eso, por exemplo, tamén pasou con Marvel nunha época que non podías traducir os nomes de superheróis. Entón... Sí. Claro, ahora Viúva Negra sí, tipo de cousas sí, pero Spider-Man sigue sendo Spider-Man, antes había que chamarse Avengers, Hombre, non eran depende. os Vingadores. En Portugal sempre lle chamaron Homem-Araña. Hawkeye, a serie nova de Disney Plus, chámase en portugués Gavián Arqueiro, que me encanta. O Gavián Arqueiro. Que me arqueiro. Pois nada, de momento tunda importante a que me acaba de dar John en todos os aspectos menos en teles. E agora, Son obxectos. efectivamente, imos repasar mentras a predicción como está. Mira, a nivel humano estamos 3 contra 3, pero de cunchos, o que sean as boliñas esas, pois sí que leva o 71% delas a 1000 o apoio, pero isto nada. No, Claro. bueno, isto por brincadeira. Imos ca seguinte ronda, se gañas ti pois xa está, e se non haberá que ir a desempatar nunha delas. Agora debería escoller eu. Pois, Así, oye, así que vou escoller Flying Battery, porque ten unha canción que me gusta Oh. moito. a mí tamén, mágoa que non a podes escutar. Xa, canto cheo. Vou intentar reducilo ao galego, porque eu tiña letra desta. Lembras que creo que cho comentei no vídeo Sí. que fixemos. Ti máis eu Sonic e Knuckles. Eu máis ti Knuckles e Sonic. Desde o día en que te coñecí. Aquí xa non lembro a letra como iba. E nada. Graciñas, Recuncho Gamer, contigo de calidade. Premio pioneiro youtubeiras. Estudio Twitch. Estudio Twitch e por algo non nos dan premio aquí. Xa, eu non tiña tan elaborado como a ti. Eu tiña na canción da Invencibil. ¡Ala, carallo! Sí. Que impro. Este é Sonic, Super Sonic. Super Sonic. Si, tamén o contei naquel vídeo. Sí, Estou sí. repetindo, conto sempre as mesmas cousas. No, pero bueno, se non sabe de que vídeo estamos falando, pasados pola canal de YouTube de Recuncho Gamer, que temos aí un vídeo collón a mí, Sí. que nos conta un pouco da súa relación con ca franquía. E logo Faime tanta graza que a la vez que dis collón a mil. pero ti se pensas nos chíos, digo, vou dichar collón, veña, collón. Collón. Efectivamente. Pois nada, esta fase, digamos que a original saía no Sonic Knuckles, que non deixa de ser, digamos, un dos primeiros DLCs, non o primeiro. Para me... Non era descargable, era No, compatible, pero... No, Perdón, Locon Technology. Locon Perdón, Technology, sí, pero a nivel de... Locon Technology. Sí, sí, sí. No. É un concepto super innovador, super guai. E todo iso foi porque McDonald's tiña que sacar xoguetes. Efectivamente. Maldito McDonald's. Vimos contar a historia. Iba a sair o Sonic 3. Estaban facendo aí o seu xogo, iba a ter as súas máis ou menos 12 fases, arriba e abaixo. E dixeron, mira, que temos aquí unha cousa con McDonald's, que os sacades isto en primavera ou non hai McDonald's. E entón, pois veña, imos sacar 6 agora, e logo xa sacaremos aí, miraremos como facelo. Pois nada, sacar un cartucho, no que se pode meter outro cartucho. A palabra é cartucho en galego, a todo isto. Sí, cartucho. Sí, cartucho, vale. Eso, entón, pois un cartucho que se mete noutro cartucho.
como se fose iso a Comunidade de Madrid dentro de España, que tamén é Sonic 3. Entón, para min é un único xogo. Eu, a nivel de valoralo, para min sempre é un único xogo. Porque a nivel das fases historia teño unha continuidade. Sí que, a ver, notase que dices, ui, aquí tiveron que cortar, entón hai o argumento como que as fases están un pouco máis deslavazadas a partir dun punto. Pero, para min, única unidade narrativa. Xa está. Quería decir narrativa, que fai que non digo narrativa. Unidade narrativa. Sí. A ti Vegal falle gracia algo, non sei que. Está usando precisamente o emoticono do LUL, que é o que máis usou nesta canle este ano. Isto chegaron hoxe as estadísticas de Twitch tamén. E claro, estamos xa pillando fases máis longas, que aquí... De feito, agora mesmo non sei a canta distancia estás ti de min. No mapa. Non sei, eu estou xogando fatal esta fase. Porque esta fase non é pro Sonic, ves? Aquí tiña que coller outro. Claro, pero que por iso perdín eu escollen agora. Eso tamén está aí. É verdade. Cago na cona, esmagoume. Esmagoume. Pois que, espera, que ia facer un alegato feminista e interrompeume a morte. Sí, sí. Despois de decir cago na cona, moi ben. Todo estupendo, dalle legato. A ver, por favor, deixeme en paz. O que quería dicir é que neste xogo non hai ningunha personaxe feminina, son todo homes tis. Sí. Que podían ter metido a Amy, por exemplo, que é unha personaxe dos Sonic clásicos, pero non. Ala o carallo xa, a cona. Vou meter pitidos despois. Cona, carallo, fódase. Aproveito que... Veña. Aproveito que tens que chegar en 60 segundos para comentario. Claro, que é unha cousa que é moi curiosa dos Sonics. Bueno, non lle pasa só ao Sonic, o Mario tamén ten o seu. Digo, falando de feminismo. Claro, como distingues unha personaxe masculina dunha femenina no Sonic? Se leva roupa, é feminino. Porque os personaxes... Falo dos que son animais antropomórficos, non de Robotnik. Robotnik leva roupa, os humanos levan roupa. Pero as personaxes antropomórficas... Pois... Temos que ir ao desempate. Pois, eso, Amy, Rush, todas estas levan roupa. E os homes non. Porque somos así. Esas que son de xénero masculino. Unha cosa curiosa. Bueno, Because of the patriarcado. because the night. Because the night. Besos de madre en castellano. Sí, estou pensando, levamos botando a partida e que non sei se viu. Creo que levo cunha escena que non era todo o rato. E a xente... Ah, bueno, sí, vían a partida, pero non nos vían a nós. Bueno, mellor. Porque vimos aquí... Ah, o desempate... Oh, puyo. Puyo outra vez. Vale, pois espera un momento que teño que cambiar. Mini pausa, xa está. Para que a xente poda ver. Claro, estaban sen vernos as caras. Bueno, tampouco pasa nada. Que... Iago, sabes, coñeces a canción do Puyo, non? A que na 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 na. Esa non. Pois esa é a canción do Puyo, a propia da saga. Pois no Puyo Tetris, sí. Se consegues pasar o modo historia e todo, regalanche cousas, porque eu son bastante friki, pasei todo o modo historia. Unha das cousas que desbloqueas é cancións extra. E unha das cancións é esa canción con letra. E a letra da canción do Puyo é Puyo, Puyo. Encántame. Iso está, esa é a parvada que quería decir. Final, lembrade, a vosa esquerda estou eu e a vosa dereita está John a mí. Vouche mandar aí un poquinho máis, Por favor, déxame vivir. A cola... Josito. Ai. Pon aí o Sonic 2. Sonic 2. Podémoslo facer por outro día, que creo que co de Mega Drive, co de Genesis Mega Drive, podese facer. Nada, imos repartir entón, ao final. Foi para... A ver, entropía. Que non vexo a pantalla. Que teño que dicir, dar aquí a xente os cunchos. La pouco máis cae enriba todo. Pois nada, van para 3 persoas. Que ides ver os nomes agora aquí en breves. Creo que aparecen aquí en alguna cousa de predicción. Aí está. Bueno, narrar. Foron para Miguel Fieiro, para Til Vegal e para
el viciado feliz. Eu sinto por Javier Balea, Volque e Caldeiro Curtidor. Aquí sabes o voto non é secreto. Eu xa avisei que non confiasedes en min. A xente ten a tema de confiar en min e non son confiables. Non confiades en min. Veña, lanzamos a seguinte. Entropía, estás diante todo o rato. Veña. E logo falamos do... que non sei, espera. Aparte está metendo o rabo en plano. Isto quedou raro, pero bueno, xa se entendedes. Non se xades porcos. Está metendo o rabo en plan. Xa chegou o que tal. 2 minutos, veña, para votar. Quen gaña a seguinte? Se Iago John. E logo facemos unha paradiña para comentar che parece os trailers e cousiñas destas novas de Sonic que veñen para o ano que ven. Nada, tedes 2 minutiños. Quen gañará esta? Aquí servidor ou John. Ímolo facer tamén a 3, pareceche? Parece. Veña. Lembrade que tedes nos cunchos que podes coller a personaxe que queredes que xogamos na próxima. Activado se queredes agora, se non vai para esta, vai para a seguinte. O sea que imos dándolle. Así que nada, imos coller personaxe. Pero non decidido a xente que tiñamos que coller. E que non ningún activo de momento. Así que cando activen, ou ningún activo de momento ou todo despistado. No, ningún activo de momento. Perdón. Entón nada, escollete primeiro. O sea, e querindo. Pois vou coller a Knuckles. Veña, pois vou pillar a Sonic, que non o pillei aínda. A Idris Elba. Idris Elba, é verdade. Pois nada, imos dándolle. Espera, cambia os obxectos. Pon os aleatorios. Os aleatorios, veña. Eso quer dicir que o teletransportador basicamente quer dicir que cando alguén actives a tele vai para o lugar do outro e viceversa. Que ben explicado. Ao menos para nos podía. Está Caldeiro Curtidor dicindo: gracias, Iago, por demostrar que o de John é solo presumir co Sonic. A ver, non é así. Os dous temos enfermidade, que é outro tema. Que os dous estamos con moita enfermidade. E polos cunchos tamén gracias polos cunchos de Trivegal. Aproveitamos, veña, se chegades a piques os que acabades de chegar da Lobeira Today de incursión, graciñas Frank, aparte hoxe estaba Frank, non estaba Maza, que foi antes. Estamos co John Amil, ímolo ver, ahora vai saudar, imos cambiar aquí para que saúde. Hola. Aí estamos. Dalle a manciña. A xente da Lobeira Today, estamos votando. Manciña, mima. Perdón. Que se o rabo está no plano, que se lle dalle manciña. En fin, que estamos jugando Sonic Manía, botando unhas carreiras aquí, servidor contra John Amil. Nada, que imos facendo prediccións. A esta creo que non chegaches a tempo, pero a vindeira chegades. Básicamente, pues nada, imos darles a pa diante, que xa está todo repartido. Imos poñer a pantalla que hai que poñer. Vos aínda que vexades aquí un momento un pouco unha cousa rara. Escolles ti. Escollo eu, pois déxame pensar. Mentres vou repasar as prediccións. Teño un problema, claro, non podo repasar prediccións mentres escolles, que... claro. Polo foco, sí, disculpa, nada. Pois nada. A do deserto, que non me lembro que se chamaba. A do deserto, unha das 9. Nada, quedou a cousa. Unha persoa foi para min e outra para ti. O pasa que a miña tiña máis cunchos. Boas cousas, que tal? Pois nada, preparados, comezamos, 2 rondas. Baixa. Vai. Que non se detén. Teña unha cousa co reloxo e non se detén. Lembramos, se vos acabades incorporar, puntúase 5 cousas: o número de monitores que rompemos, o número de anéis cos que chegamos a meta, o número de anéis totais cos que acabamos durante a fase, o número de a puntuación e logo quen chega antes. Importante que quen chega antes deixa yo outro só 60 segundos para que chegue a meta, senón xa directamente perde. Que vemos que ti vas pola ruta de mover o barril. Eu vou facer a de aquí, ir polas teles. Acabo de desbloquear. Acabas de desbloquearme un trofeo. No, sí. Steam. Sí, por abrir ese camiño, creo que. Moi ben. E non o tiñas desbloqueado? No, porque a ver, eu teño en Play, onde lle din bastante máis caña. Eu en todos, dille. Teño pasado 100% en Steam, na Switch. E xa está. Eu onde non o teño, en Switch non o teño. Sí, pero 100% que este xogo, a diferenza do Sonic 2, que o teño comprado 7 veces, este só comprei 3. Digamos que o xogo máis repetido que tes é o Sonic 2. Que tes 7 veces.
Claro, contando tamén as versións bueno, digitais e todo isto, non, os- non é físico todo. Sí. Non, non todo vai ser o físico. Efectivamente. A vista está. ¡Ey! Falaba de min. Ai, o que teño que aturar. Pues nada, esta fase sería un pouco a fase... Ostras, se chegaches. Cheguei. Pero que prisa tes? A ver, chegaches con 33 anéis, co cal se os manteño, eso está ben. Teño máis puntos, co cal iso xa non mo quita ninguén. E teles eu creo que levo bastantes, así que vou intentar. Ai. Pois non mantei ben os anéis. Ajá. 24. Oh! A ver, en totais. Pois vai estar aí no total de anéis, Pois gañou John Amil, deixámoslo para que vexades aquí. Imos poñer aquí a cara. Efectivamente, pois aí o tedes. Pois foi co total de anéis, mira, fíxate. Xusto, con unha dos anéis xa estaba, que tiño aí na man. Na manciña. Veña, pois imos ca seguinte ronda. Lembrades, se logro empatar, pois imos ao pullo ao desempate. E se non, pois xa levas ti todo. Toca me escoller a min. Toca. Veña, pois que non me gusta nada estas. Vou ir pola Studiopolis Zona 2. E nada, vou facer a conta atrás porque como isto como vexo xa activa, vou facer a conta atrás. Dolle un segundo de graza porque como te retardo, pois tamén vai todo. Teño retardo. Entón, digo de conexión, parvo. 3, 2, 1. Imos alá. Ah, que bonita esta fase. A mí gusta máis a primeira, a primeira zona. Nah, mira, pues. Que non dixemos que na outra, na do deserto, que Sí. Salún, non sei que, chamase, non me lembro. Sí. Estaban nos pósters personaxes tamén perdidas da saga de Sonic. Sí, dos Sonic Había Fighters. póster de... Estaba o Sniper... Ai, sí. No, de Sniper chamabas? No, Fang. Fan de Sniper. Bueno, non sei como se chamaba. De Sí Sneaker. que tiña dous nomes tamén. Sí. Non sei. É que ese saía principalmente nun xogo da Game Gear. Sí. Os xogos da Game Gear non os pasei. Era o Triple Trouble. Ese. Tamén, sí, tamén algúns dos Sonic the Fighters, que ese xogo sí que o pasei. Canto Sonic the Fighters tes? Pois ningún, a verdade, non. O Sonic the Fighters non o teño. Eu descubrí que teño dous, pero non lembraba eu tal cousa. Onde tes os dous? Porque polo visto hubo para PlayStation 3, entonces sí que tiven. E logo un recopilatorio de Play 2 que está o Sonic R e o Sonic CD, se non Sí. lembro. Claro. É que eu o sea, eu xoguei pirata ese recopilatorio Ala. na GameCube. Ala. Na GameCube, sí. Sí. Sí que Sonic Games Collection ou unha cousa así. Exacto. É que cos nomes, é que hai tanto recopilatorio ao final que vai a cousa concreta. Bueno, de puntos, de momento, estades vendo, levo seu, de momento anéis semella que John a 1000. Así que a cousa vai estar aí. Que logo, podesme chamar John a secas, non fai falta que digas John a 1000 todas as veces. É que senón sinto que porque a veces como digo co antes, pois entón, sabes? Co John. Sí. John. Por certo, agora que estou neste tubo extraño, o efecto de son que soa cando tiras por ese tubo é o do Sonic Advance. Vale, pois mira, ese dato sí que non teño por Advance, sí que é unha franquía que miraste máis. Sí, pero bueno, realmente só pasei de pasar o primeiro, Sonic Advance 1, que pasei a 100%. Me tiñe moitas horas. Oye, aí o total de anéis que estamos xa intentando recuperar. ¡Ay, Akuna! Es un parvo. E nada, lembrade, os que estades polo chat, que podedes decidir con que personaxe xogamos a seguinte partida, por se queredes facernos un pouco fastidiar. Eu creo que Rei é o menos operativo de todos. Rei é o... Depende da... Sí, Rei podes planear, pero o outro, como se chama o outro? Nunca o sei. Mighty de armadillo. Mighty eu creo que non hai tanta vantaxe con el. Eu penso que Mighty é peor, porque Rei hai algunha fase en que é moi útil, que podes ir voando e pasar a rapidísimo. Sí. Ostras, pois... ¡Hala! ¡Veña! Básicamente estás... Hola, que tal? Todo. Moi ben. Pois nada, ¡Qué toca... malleira! Sí, no, é que estás aí moi ben, sí. Aparte, creo que a primeira que rematou de primeiro, pode ser. Pode ser. No, houve outra que perdín que tamén rematei primeiro. Ponos galegos, pode ser.
E nada, aproveito a dar a benvida tamén a xente que estivo aí con Marexada Gamer. Tamén creo, bueno, se non é recén incorporado, creo que hai dos que está a piques de entrar en Twitch en galego. Entón, bueno, que eu máis ou menos non me sei toda a xente, pero bueno, me carguei que eso, graciñas pola incursión. Benvidos, pasade. Estamos aquí, collón. Ves como queda raro? Collón. Ves como queda raro? Estamos aquí, collón. Estamos aquí, collón. Xogando o Sonic Mania. E agora quedanos o desempate, porque gañou a primeira quenda John e agora eu. Así que imos ao pullo en 3, 2, 1... Ah, non. Non. Entón antes marcamos mal cousa. Pois toca a ti escoller. Vou poñer o modo para que Pois vou escoller poder que escollemos. Lembramos que no momento de cunchos esta tivo menos repartida. Sí, perdón, claro. Pois escoller. Claro. Sí. A ver, por favor. Vale, un segundo. Cambiamos. Stardust Speedway. Stardust Speedway. Facémoslo en 3, 2, 1. Xa diches ti porque estaba esperando a ver polo retardo. Esta non me gusta nada. Non, pois a min gustame máis que a original do Sonic CD. Sí, a ver, tampouco. É que o Sonic CD é un xogo que non lle vexo a mitificación que ten. Quero dicir, ten unha idea unha idea interesante, pero creo que non está executada moi alá. Efectivamente. Eu paseino, e de feito paseino completamente de todas maneiras coas pedras do tempo e indo pasado para destruir todos os artefactos e tal. Sí, eu creo Podo deixar de morrer, por favor? Eu dos artefactos que fixen, o das pedras do tempo, e que as fases de bono non daba feito con elas. En comparación coas Dominion, que está moi ben. Sí, porque teño un aire. Sí. A Dominion teña un pouco homenaxe a todas as fases que houve de bonos. Sí, incluso teño un pouco de Sonic R tamén. Tamén. O cuarto mellor xogo de Sonic según John. Sí, xa nin me lembro daquel sí. Cousas de tal. Eu teño un problema cas cousas que implica memorizar números e tal. Eu teño problema de que fago moito. Igual que cos nomes son horrible, por eso teño que dicir o apelido, senón. E boas tardes ou noites tamén, que non sei, Ricón de Daniel. Nada, lembrade que tedes aí nas recompensas de cunchos que nos podéis mandar algunha personaxe para que xogamos na próxima. Quedamos en consenso que nos parece que Mighty non é a mellor opción. E graciñas, Marexada Gamer, polo seguimento. Todo a todo, que me dá tempo a saudar mentras... de puntos... Acabo de lembrarme. Sí. Sí, fala. No, é só comentar que a puntos estamos os dous facendo un traballo excepcional. Xa. Digo por se queres... Vale. Perdón, dicías. Que acabo de lembrar que... Podo deixar de morrer, por favor. Acabo de lembrar que ten unha das conquistas, un dos logros. Sí. En portugués chamalle conquistas, non sei como lle chaman. Non sei como lle chaman en galego. Pois unha das conquistas que hai do xogo é pasar o xogo... teletransporte! Pasar o xogo en... o modo así rápido, en menos de X tempo. E lembro que para pasar esta fase en menos do tempo requirido... Un minuto era. Pensei que morría. Conseguino, pero... tiven que practicala millóns de veces para saber cal era o camiño óptimo e todo, e sí. Vouche adiantando que a próxima xa tes personaxe adxudicado, pero direito agora cando rematemos. Ti eres moi de... digamos... de fumecarozar os xogos. Vou usar fumecarozar para non dicir speedrun, pero vamos. De buscar esa parte de facer as fases da maneira máis rápida ou é máis de disfrutalos porque sei? No, son de disfrutalos, pero se hai cousas que desbloquear ou así, tento facelo rápido. O que sei, no Sonic 2 na versión de Android, que tamén ten un modo contrarreloxo, sí. Pasei todo... era o modo boss rush contrarreloxo. E fíxeno. Gustoume moito facelo aí contra reloxo. E tamén no Sonic Colors pasei tamén todas as fases contra reloxo e tal.
Vale, pois nada, imos analizar aquí. Vou chegar máis tarde, testi máis puntos, pero teño máis anéis de entrada e pode que de total. Así que imos ver en que queda os resultados. Gañas tú, home, gañas tú. Pois pola miña, polos anéis. Ai, ostra, pero tía, as teles non che gustan nada, No, vale, Non estiven aí agudo. perdón. Pois nada, pois mira, temos xa xudicados as personaxes da próxima. Así que, mira, como a xente xa os propuxo, imos con estes, logo vemos os trailers e logo ainda nos dá tempo para un par delas máis. Sobre as 10 remataremos o directo, xa vos aviso por aí. Entón, dinos Javier Balea que con quen vai xogar a próxima partida. John, a mí vai ser Tails. Tails, ben. Tails. E para min quixo Tilbegal que collese a Mighty o armadillo. E acabamos de decir aí o Lobby Today que lle demos un grolo ou algo. Que eu vou darlle un grolo aquí o que teño. Se queres darlle benvido. Imos, espera, vou facer que se vexa aquí. Sí, iso. Bebe de auga. Bebe de auga, non como a min, que estou con refresco de licorca. Ai, maxia da melena. Pois nada, tens que mover a melena. Ahora están todos aquí calxando todos. Espera, que vou poñer a contar. Esto de aquí que ahora non sei que se vai aí. Bueno, en fin, eso, maxia da melena. Vamos aí. E a idea é que eu agora como me quede, poño os cascos e aí estou, así quedo, para xogar. Sí. Ai, Sí, non okay. meto, Sí, sí. Non haberá canéis no Twitch que teño que inventarme isto. Sí, pero que emitisen xusto agora. Tamén había algún máis. Imos dar, sí. 3 rondas, ben, non? Sí. Pois escolle este circuito. Imos deixar así xa neste punto de vista. Pois Press Garden Zone, entón. Press Garden Zone, a dúas, que é así máis como de neve, non? Sí. Cuidamos llegando queiras. Perdón, espera. Sí. Predicción, claro. Imos resolver a anterior que gañei eu, sí, perdón. Que senón, que raro Javier Valé que non dixese nada que eu dame predicción. Eu veño aquí a predicción. Graciña, Fran, por pasarte. Que aproveite a cea o que toca agora. Tedes 2 minutiños agora xa para ir votando cos vosos cunchos. Quen credes que vai gañar esta seguinte ronda? Lembrade, o mellor de 3 carreiras. Así que, nada, agora sí. Preparado, John? Dalle. Estou facendo exercicio e non dicir o apelido. É que, bueno, en fin. Podes dicirlo se queres. Non No, acontece nada. no, se aparte se non puxo un apelido aí. Xa está. Vai, en 3, 2, 1. Imos algo. Maite Armadillo, o poder que ten basicamente é caer moi pesado. Ás veces rompe cousas. Que eso para os puntos, mira, eso para os puntos é o único bo que ten. Esta fase ten este artiluxio especial que basicamente quedamos así congelados, como se fósemos un reporteiro dun programa diario destas que mandan a neve. Ai! Non che gustou a comparación? Bueno, no, vale, perdón. No, é que... Parvo. Coño un monitor de robot. Bueno, pero por lo menos das puntos. Pues, que dicir, por certo, sí. Estabas falando algo, acaba de falar o que estabas dicindo. No está dicindo nada, só, no. Vale, ia dicir que o nome de Tails sí. tamén foi un punto de discusión entre Sega de América e Sega de Xapón, do Xapón. Porque existe como moita rivalidade entre Sega de América e Sega do Xapón. Pero neste caso, a idea de Sega do Xapón era chamarlle Miles per Hour, que é o nome que ten. Miles per Hour que é un xogo de palabra con Miles per Hour. É un xogo de palabras super interesante. Impresionante a teletransportación dun sitio ao mesmo sitio. Sí. Perdón, sí, sigue. Entón, o consenso que chegaron Sega de América e Sega do Xapón foi que o nome fose Miles per Hour, máis sí. o alcuña fose Tails. Entón, o personaxe chamase Miles Tails per Hour. E xa está. E que un pouco que fixeron tamén con Robotnik. Efectivamente. Porque como en América o nome era Robotnik e no Xapón era Eggman, ao final decidiron, a partir do Sonic Adventure, que o nome fose Robotnik, o nome original, e Eggman a alcuña. Que ao final iso sí que intentan explicar xa no... Porque claro, nos 90, como apenas había xente con acceso a internet,
non sabías que pasaba isto. Pero logo no Sonic Adventure xa hai un momento que máis ou menos hai unha cinemática que ves que é o que comentas, que o nome é Ivor Robotnik e que Sonic se chama Eggman. O que pasa é que logo é un pouco, claro, é un alcume que leva con orgullo, porque logo ves todas as maquinarias que teñen nome Egg Carrier, Egg non sei que, Egg Dragon, tal. Xa. Pero claro, porque é moi bonito, porque el reapropiase do insulto que lle di Sonic. Entón é moi... Sí. Se o pensas... Sí. Por que non podo pasar por aí? Que está acontecendo? Por que estou aquí atrapado? Oye, en punto, sé que estamos aí. Digo por se queres afianzarte. En anéis non sei como andar a cousa. O sea, eu estou atrapado aquí nunha zona. Onde estás? Imagino que terás que romper algún tramo con... Aquí está, hai que deixarse levar co ese. Sí. Que deixarse levar. Ui. Woohoo! When I feel heavy metal. Buah, a ti non che gustaba moito o FIFA da PlayStation 1? O FIFA 94, penso que era. Eu odio os FIFA en xeral, nunca gostei do fútbol nin nada. Pero ese xogo... Sí. Dime. Perdón, dime por que che gusta, logo te digo cal é a miña experiencia. Ese xogo tiña, ao principio de todo, cando arrancaba, tiña unha cinemática de inicio super chula, coa canción esta de Woohoo! When I feel heavy metal. Entón flipábame. De pequeno flipábame. Eu non tiña PlayStation, e cando ia a casa dun amigo así, sempre lle pedía que puxese o FIFA para escutar iso, e despois xa quitarlo por un xogo de verdade. Gañou Tails, todo menos... Joder, eu hincheime a teles neste, ímolo ver para que vexades o resto. Sí, mira, anéis estivemos aí. Punto xa logo piaches vantaxe e logo pasaste primeiro. Parabéns. A ver, a canción creo que é do 97, o cal ten que ser un FIFA posterior, sobre todo porque... e agora digo a miña historia, o que estiven facendo onte. Onte xoguei como a 30 e pico xogos de fútbol, de consolas. Porque estou capturando, vendo que en cales aparece o Deportivo, de paso xa o Compos, o Celta e tal. E entón, o primeiro 94 que saiu iso para Super Nintendo e Mega Drive. Entón, o primeiro que hai en 3D é o 96, que saiu en Saturn e PlayStation. Eu creo que o 97 ou 98 é o que diste. Si, entón debe ser 98, sí. Entón, FIFAs, onte probei o 99, que hai ese de Play 1, e nesa estaba de Rockefeller's Skank, de Five Boys Slim. Get up now. No, boas, Jafan Ambro. Entón, pues nada, sí, onte tive unha experiencia moi dura. Pero buscaches que saíse o Depor. Sí, quería ver un pouco a evolución. Pero por que o Depor en un equipo de verdade como Celta? Tamén busquei o Celta. O que pasa que, digamos que para o seguinte vídeo, a mí xa é unha cosa explico sempre. A mí co fútbol non me ides buscar porque eu non. No, a mí tampouco, era por meterme contigo. No, pois a mí con iso non. O que pasa que xustamente agora estamos preparando un vídeo e como participa o Concello da Coruña, pois obviamente vou buscar o do Concello da Coruña. Xavier Caballero, aparte de deixarnos os LEDs aos gamers, nos quede algunha cousa máis, pois with the lights and with the music. Tamén miramos o Celta o que toque. Creo que Abel o Celta tampouco se lea moi alá, pero bueno, isto xa é outro tema de que me dirá mellor se alguén de Vigo por aí. O PC Full é dos primeiros, como hai ben trivial, pero hai un moi gracioso que o Sensible Soccer, por exemplo, que Bebeto non é Bebeto, senón é Viveto. Está Francisco Loano, en vez de Francisco Liaño, Francisco Liaño. O cal é moi bo porque manteñen ese Francisco, logo hai un xogador que se chama Fran e chamalle Fren. O sea, a nivel coherencia está bárbaro. Está moi ben pensado. Pero bueno, eso nada, é un documental que estrearemos o próximo luns na canle de YouTube de Recuncho Gamer. Estades convidados tamén a pasarvos por aí a ver. Hai cousa tola, xa non é só polo tema Coruña, senón polos inicios dos xogos de fútbol que hai no 2D, hai moita imaginación de como se había que trasladar un xogo de fútbol. Logo co 3D, pois máis ou menos xa é o que é. Pero en 2D hai cousas curiosas. Pues, xa que falamos de Abel Caballero, sí. Bicha Panxoliña do Gali Twitter, non? Vin a Panxoliña do Gali Twitter. Que pasada de Panxoliña fixo aí Eric arroba piratas en parche. Efectivamente, un rapa tranquilo. No YouTube, rapa tranquilo no YouTube. Seguidlo en todas las redes porque é fantástico. Esa canción non la puedo sacar da cabeza, é brutal. Sí, que direi que claro, bueno, faremos despois, pero non perdín por esa o de La Maralla ou isto. Hai o One Mageddon e o
hai unha serie de retos que ti seres capaz de chegar e pasar Nadal sen escoitar dúas cancións en concreto na súa versión original, é como que é un Nadal raro. Entón eu, ca canción de Mariah Carey xa perdín, non imos cantar, pero non perdería por escoitar esa versión, eso permito. Pero a outra, a do One Mageddon, pois esa ainda me estou librando esta ano, así que esa hai sorte. Veña, imos ca seguinte ronda, que de momento, bueno, imos ver como foron as prediccións, que non as vin. Entropía está hoxe diante. Non votou ninguén. Pois nada, pois imos lanzala outra vez. Como non votou ninguén, imos lanzala outra vez, total. Van 2 minutos, veña, imos lanzala. En serio, Entropía, estás hoxe por que te pos a ir ese pedestal vermello? Espera un segundo, non podo pillala. A ver. Efectivamente, eso caeu o corazón de Entropía ou o meu mando, creo que o meu mando. Entón, imos poñer a seguinte partida. Aí está, 2 minutos tedes. Aí está. Boas, Lodeiro, que tal? Nada, de momento primeiro acto gañou John. Imos polo segundo acto. Así que eu son moito de actos. Tocaremos coller a min. O seu sería repetir, pero imos darlle Hydro City, que para min ten un temazo bárbaro. Hydro City ou Hydrocity? Hydro City. Hydro City. Ollo que acto 2, Digo porque polo comezo, que curioso. E aquí tes ti vantaxe claramente para pillar esta ruta. Sí. Lembremos que neste caso Jairo Balea escolleu que ti colles a Tails e ti dixo que eu pillase a Mighty. Claro, mal pillar a mesma ruta que ti, porque ti estás pillando todos os anéis, co cal para variar, vou pillar Tails. Ui, acabo de zafar pola mínima. Eu non son máis parvo porque non practico. Non, minto, sí que practico moito. O problema é que está pensando mesmo. Ai. Ollo, ai. Acabo de sufrir un Manel Lourenzo. ¿Cómo se chamaba? Digo, pero no. Eu non estaba aquí, non tiña un inimigo que botaba bolas. Ai. Mira. Ai. Por certo, fenomenal traballo que fixeron desde G-Ciencia, Manuel Rey, co tema ese, porque... En fin, bueno, un saúdo a xente de G-Ciencia, neste caso. Porque mima, como estás, clave? Xa. De momento, imos en puntuación, vai gañando Mighty. En anéis que aparecen agora tamén Mighty. En posición, esta é unha fase longuísima, xa te digo. Sí. Vantaxe que ten Mighty, que os pinchos non me fan dano, co cal é moi bo para manter anéis, ves? Alguna vantaxe tiña que ter. Dito isto, no anterior os anéis ganachelo ti, tamén sei que tampouco vale, funciona todo, pero... A ver, veña. ¡Oh! Conseguí un escudo e perdino. Xa está. Xa está, moi ben. Iso foi a acontecer. Microrelato. Epa. Está Javier Balea. Ah, efectivamente. Mira, ahora predicción. Está dúas persoas foron por Mighty, dúas por Tails. E a que ten máis capital foi as de Mighty. Bueno, 67% e 33%. A meu capital non me importa, que eu son comunista. Ya está. Cos cunchos tampouco vas moi lonxe, só faz que eu quede máis despeiteado, máis nos hidratemos. Eso está ben. E cos cunchos podes dormir de cunchiña? Teño que poñer aí. O que pasa que non sei se visualmente queda moi ben, pero sí. Iso tamén era unha cousa de recurrente do Cali Twitter, non? Que igual non... É unha teima que teño en galego mesmo. Sí, vale. E como da Xoaniña, o Coello, todo iso. Sí. Claro. Moi ben, pois nada, imos por aquí. De momento, puntuación vou ben, anéis de momento vou ben, así que basicamente
a cousa non sei se chegarei a tempo. Teño 30 segundos. Ui. Por que estás facendo esos xestos? Por que estou mirando? Creo que non queda moito, non? Ui, non, ainda queda. Non chego. Non chegas. Mira, dalle un teletransporte, a ver se mando onde estás ti. No. E encima poncha música de fogar. Que parece Amigo. Sí. Claro, que non escuta música. Sí. Porque faz trampas. Que angustiosa esa música, Mima, de pequeno que malo pasaba. Pero a min gustou un momento, pois perdín sen paliativos hoxe, así que parabéns ás persoas que van sair aquí o seu nome. Xa resolvimos, non? Si. Pois, Caño Ollón, e ídolo ver aquí no medio, entre nos dous. Imos ver aí. Jairo Alea neste caso ben. Sinto por Bea e por Tirbe. Pero Lodeiro... Que a xente non confía en min. Non entendo por que a xente non confía en min. Pero mira, Lodeiro que acaba de chegar, que é vos seguidor do Recuncho, pois mira, confiou en min non, porque como é ben seguidor xa sabe o que hai. Entón nada. Vale, imos facer, se parece, unha mini pausa. Comentamos o trailer do Sonic e botamos unha última despedida. De acordo. Xa, todo iso. Entón, imos poñerlo aquí. Ahora sí que tens que mirar aquí o móvil. Espera. Se vos digo... En que lingua vas por o trailer a todo isto? En portugués. Ben. Total non vas a escoitar, é unha mágoa. Por iso non me fío de ti, porque tú es capaz de polo... No, iba a poñer en inglés, pero... Primeiro do Sonic Frontiers, que non sei se hai... Creo que só está en inglés. Tampouco, ten un par de frases. Pero bueno, Sonic Frontiers, situámonos para a xente, anunciado outro día nos Games Awards. Basicamente vai Sonic ser... of the Colossus? Sonic of the Colossus, para mí é Sonic of the Colossus. Sí, o outro tío Sonic of the Wild. E aquí o tedes. Se queres... Este non ten moito que pausar. É bonito. Vou baixar un poquinho o volumen. Claro, aquí hai un momento, non escoites un Sonic, over here. Parece ser que xusto na versión con lendas en portugués pon que é Amy. Poña Amy. Sí, mas iso pode ser... Sí, mas polo que lin, iso non é moi fiável. Que iso é da xente que fixo o trailer e non da que fixo o xogo. Entón, pode non ser Amy, pode ser Tails, mesmamente. Ou a rapariga fantasma da que falan, que non sei que será. Pero hai unha curva por aquí ou algo así que me perdín. En fin. Vamos ver un poquinho máis. Claro, é todo cinemáticas. En inglés que nos entendemos todos, tipalea. Claro, técnicamente, aí eu creo que... Claro, cambia de dimensión ou unha cousa así. Explicado rápido, non? Sí, por que non? Nada, pues este ímolo ver tampouco é moito que pararse. Porque ao final tamén é todo moito traballo en progreso. A ver, o sitio bonito, o que pasa a min... Claro, a min gusta máis cando... A min que se chama bonito... É que a min gusta máis cando máis cartoon. O sea, me gusta moito, por exemplo, o Sonic Lost World nese aspecto. Porque máis como esa apariencia que tiñen os dos 90. A mí o Sonic Colors creo que é o que máis visualmente o Sonic 3D que máis me chama. Visualmente, sí, vou me quedar con los World. Pero claro, este ben, pero así tan realista non. Lembrame moito o Sonic 06. Sí. Do cual non falamos. Mais no, que teño pendente que ainda non o xoguei. Non o xoguei. E de feito, señor, permite unha pequena cousa. Señor de Gualaflor, sí. que me voy a render, a ver se apareces. A 10 euros pillo. E xa está, hasta aquí, señor de Gualaflor. Imos ver, agora sí, así está o tráiler de Sonic 2 o filme. E aquí, se queres, non sei se os do chat o bichedelo todas por aí. Bueno, ímonos facer paradiñas, porque aquí sí que ten moitas cousas para comentar. Espera, un segundo, antes de que poñes. Sí. Antes deste tráiler hubo un teaser que simplemente puña Sonic 2 co logo este. Sí. E de fondo se escoitaba e xa está. A mí emocionoume ese teaser. Sí. Son tan básico que me emocionou ese teaser. En esta, que ti non vas a coitar, pero nesta tamén aparece esa melodía outra vez. Un pouco máis épica, sí, intensa. Máis épica, sí. Sí. Hai que a propósito, no Xapón non se chama Sonic o filme 2. No Xapón chamase Sonic vs Knuckles. Efectivamente.
que máis ou menos xa co final do trailer xa se deixa ver. Pois nada, eso, aquí Paramount, tal. Aquí Sega, todas as cousas. Sega. Entón, primeira referencia eu aquí que vexo Sonic Adventure, non? Sonic Adventure, o comezo Sonic Adventure, que Sonic azotea e pasa a pasma. Podes dicir pasma, sí. Tú podes dicir o que queiras. Moi ben, pois xa está. Logo. É unha cousa, claro, o dos bocadillos de salchicha, bocatas de salchicha. Ai, bocadillo de salchicha, de verdad. Vamos a hacer caso a Rack nisto. Cachorro quente. Cachorro quente. Cachorro quente, moi ben. Vale, pois moi ben. Así xa está. Eso ven non é nos xogos propiamente onde nace, é na alguna serie de animación ou nos cómics, non? Na banda deseñada. Eu penso que sae da serie de animación americana. A dos sábados da mañá. Sí, esa, Sonic 6 Satan, Saturday Saiyan. Satán. Como lle chaman os americanos a esa serie. Que aquí tamén se emitiu. Sí. Aquí tamén se emitiu. De feito, eu lembro de pequeno, porque había dúas series diferentes. Sí. Que eran iguais, pero como mundos diferentes. Eu lembro unha delas que había de pequeno, unha que é Sonic and Tails. Sí. Que había de pequeno en Tele5. Efectivamente, pero a outra tamén era en Telecinco, que era polas tardes. Que creo que cando comezou Pokémon, era a de Satán, era polas tardes, que era como máis escura, máis con argumento que iba máis dun capítulo que outro. E o que disti, das Telecinco polas mañás, era máis pois capítulos dos Looney Tunes, moi Acme, moi Correcamiños, porque ao final é unha traslación Robónico Coyote Sónico Correcamiños, máis ou menos. Sí. E penso que é dunha desas series onde ven o dos... Que non son ben cachorros quentes, son chili dogs. Chili dogs. Son de chili, cachorros de chile. Que pican. Nada, esa... Sonic, eu gosto que você queira ajudar. Posso dirigir? E nada, aquí cousas de acción para encher o trailer, sempre meter un pouco de acción sen contexto. Responsável. Não esquenta! Ninguém vai... Diga que a cousa disme para. Agora Esto de aquí. Para. Outra referencia ao Sonic Adventure. Esta a mí, sí, digamos que tamén é moi icónica a escena das alcantarillas aí saindo auga, todo isto. A que dan por Telecirco, por iso corre polo picante do Chile, di Lodeiro. Fingindo ser o Batman. Justiça Azul, não registrei. Momento... Sí. Sí. No, nada, momento no barco pai fillo, pero vai aparecer despois máis. Sí, tamén aparece aí cando tamén que intentan facer referencias culturais actuais para chistes de ópera, de Batman, tal. Criança. Sí, neste caso Batman claramente. Pode acreditar. Vai chegar uma hora em que vão precisar dos seus poderes. E aquí, claro, non... Sí, repara, Sí, a cápsula que baixa ten forma de ovo. sí, A cápsula na que ven Robotnik... sí. Está. E te informaba, está pensando se de onde saía, que non me pararé, eu non para isto. Se isto podía ser unha cousa como unha estación tipo a ARC do 2, pero non, vexo que non ten, é un satélite máis normaliño. Pode Máis acreditar. dos de dar o Uma tempo. hora em que vão precisar dos seus poderes. Así que... Iso. Se supón que entón vendo o planeta onde estaba, Robotnik do planeta onde estaba, o planeta dos cogumelos, volve nunha nave, non volve transportándose ni nada, fai unha nave e vai na nave. Sí, e ahora isto, claro, eu que pensaba, xa fiando moi ao detalle, pero isto podría ser tamén unha pequena referencia ao tornado que aparece en Sonic Adventure na segunda fase no Windy Valley, creo que é. Pode ser, sí. Porque é un tornado, xa está, pero tampouco a nivel estético tampouco Nesse ten momento, moito o máis alá. momento é que escolhe você. Fiquei Sí. até arrepiado. Ai, sí, isto sacáchelo de ópera. Espera pouco, você roubou isso da ópera? Sí. Tamén en portugués tamén manteñen a referencia á ópera. Na versión castelán tamén, na versión en inglés, obvio, que é material original. Home, penso que sí que Oprah é coñecida en todo. Por desgraza. Sí. Quero dicir, por desgracia, porque é colonialismo cultural, ao final. Sí. A roupa nova de Robotnik, por favor. Sí. Que guai a roupa nova de Robotnik. Sí. Bueno, e o peiteado. E os inimigos que xa temos aquí unha velutina. Efectivamente. Xa temos os Batniks con formas de animais, que eso moi típico. Sí. E Robotnik co careco e co bigote xa de Robotnik. Eso está chulo. Pai tá com um bigodinho Sí. novo. Que claro, aquí cada frase, aquí en portugués é papá ten bigotiño novo, tal. Sí. Para ir no peor sitio. O papai tá com um bigodinho novo. Sí, pero o traxe... E... Aí está.
E as gafas tamén. As gafas son cando as leva? A partir do 2006, creo que é. Do Sonic 2006, pode ser. Tampouco sei. Sí, non? Sí, creo que sí. Sí, porque ao principio levaba unhas gafiñas tipo Roosevelt, Sí. o presidente americano. Todo moi americano, hoxe. E despois, si a partir do redeseño do Adventure, penso que cando levas gafas aquí. Ou é do redeseño? É que non sei nin se leva gafas no Adventure. Isto sería por mirarlo. Se non... Pregúntanos aquí, Lodeiro, se o primeiro Sonic foi o de Master System. Eu diría que non. Foi o de Mega Drive. O primeiro foi o de Mega Drive. Sí. Logo, o Sonic 2... O Master System foi feito un poquinho despois. Sí, o Sonic 2 de Master System sí que saiu antes que o Sonic 2 de Mega Drive, eso sí. Sí, o sea, cronolóxicamente sería Sonic 1 de Mega Drive, Sonic 1 de Master System barra Game Gear, porque era o mesmo xogo, Sí. Sonic 2 de Master System Game Gear e Sonic 2 de Mega Drive. Sí. Ainda así, lembrade que non é a primeira aparición de Sonic nun videoxogo, porque xa aparece antes no Rad Mobile, que isto comentámoslo no Ponte Games, e todo só acertou unha persoa. Que esta foi unha pregunta das trampas que fixen. Sí, que saía no retrovisor colgado. Efectivamente. Sí, un xogo de arcade que eu ese xoguei, no móvil original, e estaba ben chulo, o sea, no momento con os gráficos é bastante chamativo. Imos ir co trailer rapidiño. Nada, aquí métenos unha esmeralda, que eu creo que esta, claro, aquí está o debate. Sí. Vou plano anterior. Non, é o que che dicir, o debate. Sí. De que esmeralda é? A Master Emerald ou unha esmeralda do caos, sen máis? Polo tamaño aquí, cas proporcións do resto, podría ser unha, o que pasa ten o cor da Master Emerald. Pasa tamén hai unha emeralda normal verde, entendo. E logo, claro, entón a ver que fan con esta en concreto. E logo hai moito moucho por detrás. Non sei se te fixaste moitas cousas do moucho, facendo mención a esta personaxe que sí que é nova da peli. Ou como se chama? Long Claw, creo que era. Long Claw, sí, a nai de Sonic. Sí, a nai de Sonic. Bueno, isto ve da primeira, está nos 3 primeiros minutos da peli, que eu perdimos no cine, que digo, o mellor da peli perdimos tal. Vou seguir para diante. Claro, aquí parece claro, de apariencia pode parecer unha grande, pero é que non temos referencias de Claro. Sonho com isso há muitos anos. En eso, está aí a Páramo, aquí unha serie. Isto xa se sabía na Tú non imaginas como gritei eu só no cine. No cine. O sea, estaba aí vendo o filme. Sí. Na escena pos-créditos, sí, no cinema, todo nenos menos eu, sabes? Menos eu e os meus colegas. Escena pos-créditos, sae Tails e eu fixen e a xente virou para min. Eu que agora teño un plano moi bonito que está en ropía aquí, poñendo as orellas, que parece Tails, que está entrando pola miña pantalla. Sí, no cine cando fomos éramos 8 e os 8 que quedábamos aí estábamos bastante na onda. E bueno, sae o tornado. Pero segundinho. A propósito, o actor que de dobraxe original en inglés que fai de Sonic é un humorista famoso, non me lembro o nome, o que fai de Knuckles é Idris Elba. O que fai de Knuckles é Idris Elba, e a dobradora, a actriz de dobraxe, perdón, de Tails é a mesma que nos videoxogos. É a única que non fixeron un casting dunha persoa famosa, senón que mantiveron a dos videoxogos. Sí. Así que leva, por menos, bueno, creo que no Frontiers non vai estar, e que tampouco sabemos se vai estar Tails no Frontiers, pero que, claro, que sí que está neste. O Tornado, que o avión vermello este, que aparece no Sonic 2, neste caso no de Mega Drive, no de Master System. Claro, en isto é truculento no de Master System, que segundo como interpretes parece que Tails morreu, porque aparece como Mufasa aí no firmamento. Sí. Unha cosa un pouco. fazer. E nada, aquí unha brincadeira, o clásico, vamos meter un pouco de acción. Eu não faço ideia. Está super chulo este tema. Chachán, chachán, piu piu. Sí, sí. Não foi tão ruim. Ai. E aquí é onde 2022. Sí, mira, xusto, joder, pois non ia ser o mellor momento no que capturo a bola esa de pinchos, que nunca vira tan nítida. Esa, por exemplo, aparece en Marvel Zone no 1, dese estilo. No, bolas non, son pinchos só. De bolas serían Starlight Zone, que están a metade. Bueno, pero aparecen xa desde o primeiro, hai ese tipo de xeometrías e demais. Eu querería mellarte a cara, pero teño un tropiezo que me agora así. Entón nada, non sei se a xente do chat bichedes, pois alguén quere comentar se bichedes a primeira ou máis ou menos dixechedes non. Se non a vistes, vedea porque paga pena.
Sí, deixase ver ben. A ver, para min a miña teoría que daba para 45 minutos, pero vale, ben. Nada, graciñas Javier, que ten que marchar. Chao, Javier. Dinos aquí que teño que mover a cabeza porque tamén rompía tapando o chat. Hoxe está boicoteando todo. Que somos xenais, que apertas e todo iso. Graciñas, Javier. Tamén pasa boa semana. Mañá tedes, por certo, un directo en Vale Vermella sobre videoxogos para desmitificar ou dar máis información sobre mitos que se pode, ou concepcións ou prexuicios que se teñen sobre os videoxogos, con Galo Martínez, fundador do Museo do Videoxogo, así que é tamén médico, co cal temos aí esa dobre visión, así que moi interesante, así que pasados polo directo de Balea Vermella mañá ás 8:30 na súa canal de Twitch. Nos imos acabar de desmenuzar o tráiler, botamos unha última, que senón mira, aquí o mesmo, volve a ver aí unha referencia aí a un moucho nesta cousa, eu sei que eu creo que van tirar un pouco aí a... Eu creo de entre a tribo de Knuckles e o dos mouchos sí. Ai, entropía. De 100%. Ben, seguimos. Gústame moito estes atuendos que teñen aquí. Sí, esta escena é super chula, sí, super divertida. Acaba de chegar Neumático, non sabía deste directo, que va a ter que verlo en diferido. A ver, tampouco pasa nada. Con ver isto de agora, creo que xa vas a nivel emocional xa é suficiente. Pero si que cho dixen, né? Como que non? Nah, Si que cho dixen, que tiña con Rocucho Game. Nah, non tá. Isto sí que é moi de Sonic Adventure, un pouco desos flashbacks, por non parar moitos, pero bueno. Claro, por aí ten pinta de Master Emerald, porque encaixa con iso de... Sí, por iso, entón... Aquí tamén, Sonic Adventure. Ice Cap. Depende, Sonic Adventure claro, e Sonic 3. Claro. Ahí, porque a fase estaba nos dous sitios, nos dous xogos. Sí, seguro que hai algún máis que agora mesmo non lembro que tamén usa táboa... No Sonic 2006 creo que tamén hai zonas de táboa de snowboard, creo. Sí, sí, pero isto é claramente Ice Capstone. É unha referencia aí chulísima. Nada, están replicando que non lle dis nada últimamente. E aquí tampouco hai nada relevante, creo. Aceita. Você nunca vai pegar o meu poder. E ben o momento final. Sí. Claro, aquí xa o ves, claro, neste plano. Pasa, o sitio dá máis sensación de que é como un pouco feo. En plan, como moi baleiro. Bueno, claro, xa na casa na que están, tal. Ves a heladora, aí está sí, xa Idris Elba na sombra. Ese momento. Oh! Mira que chulo é Idris Elba. Bumba! Veña aí, dalle forte. Cadê a minha educação? A miña educación, onde está? Que mal educados son. E basicamente isto sería o que nos trae o trailer do Sonic Mania. A ver, do Sonic Mania, sí, de Sonic 2. O sea, sensacións que che deixa do que pode vir da peli? A min moi boas, porque este filme é un filme de Sonic. O primeiro non era un filme de Sonic, era un filme noventeiro, de road movie, divertido. Mas este xa é un filme de Sonic. Xa colle personaxes do xogo, colle moitas máis referencias ao xogo, porque viron que iso era do que gostaba a xente. Entón este teme moi boa pinta. E ao final vai acontecer como cos xogos, que o 2 sempre é mellor. Ainda que neste caso pillan moito máis argumento do 3. Pero entón, fastidiame un pouco. Sí, pero fastidiame un pouco unha cousa. Eu pensei que este filme ia ser Sonic 2 e o seguinte ian ser tan intelixentes de chamarlle Sonic 3 and Knuckles. Non descartemos. Pode ser que Knuckles se faga bo ao final deste filme e que por iso no seguinte se centre máis na historia de Sonic e Knuckles como colegis e que lle chame Sonic 3 and Knuckles. Por favor, sega, chamadelle Sonic 3 and Knuckles. Queremos ese nome pro filme. Sí, esta ten que funcionar. Ten boa pinta, o que diste. Eu creo que esta é máis fiel ao que é o contido dos videoxogos. Pilla ideas de aí. Que eso sempre hai que ter cuidado, porque ás veces a ver se fan unha peli de Resident Evil. A ver, Resident Evil te analizas o guión do videoxogo é unha cousa serie B, é bastante maleiro, pillando argumentalmente. Entón, claro, logo hai que trasladalo a película, funciona como funciona. En este caso, creo que a primeira non está mal. Fan unha peli de orixes, é a clásica fórmula de T, personaxe extraterrestre ou de outro lugar que chega ao lugar dos humanos, coñece a amizade e este tipo de cousas. Neste caso, pues, queda ali, polo que estamos vendo. Sinto polo spoilers, non marchas nun planeta para casa.
como en ET. Entón, claro, agora sí que se permiten desenvolver un pouco máis o que ven sendo todo a bagaxe de argumentos e historias que veñen nos videoxogos. En este caso, pois presentando as personaxes máis icónicas, que son as que levan máis tempo, principalmente, son Tails e Knuckles, así que interesante. E interesante vai ser tamén a derradeira partida que imos botar aquí o Sonic Mania, se parece? Parece Sí, ben? veña. Vale. Sí. E nada, lembramos antes, mentras preparo aquí a predicción para a xente, que van comezar as votacións do Gali Twitter o sábado, era, non? O sábado, sí. Ainda teño que acabar a lista definitiva porque houve un par de xente que desistiu de participar, mas a maior parte da xente xa está decidida, xa está públicamente, @GaliTwitter no Twitter, obviamente. E o sábado, en principio, teño pensado que sexa das 10 da mañán ata as 8 da tarde, e serán todas as votacións dos oitavos de final xuntas. Un fío con todos os enfrentamentos todos xuntos para acabar rápido con isto. E despois nas cuartas de final, o sea, nos cuartos de final e nas semifinais vai ser cada día un enfrentamento para centrarnos xa no interesante. Iso. Recuperei un pouco. Acabo de lanzar a predicción. Tedes aínda un minutiño e medio, un poquinho menos, para que empezades que vai gañar a seguinte ronda de a 3 carreras, se me vou facer tamén. Dime aquí, que o de Bumba veña aí, dalle forte, podelo empregar para facer campaña no Gali Twitter. Pregunta, se son un lema autorizado ou entra xunta Podo electoral. empregar en moitos contextos. Sí, como antes o do rabo de Enropía. Si, o de darlle como enciña, non? Sí, sí. E nada, di aquí Lodeiro que hai que mandarlle a proposta a Sega para o do Knuckles, que creo que se refería a iso, que xa fai pouquiño. Nada, pois veña, de momento xa temos alguén que apoia aquí ao John, bueno, apoia, pensa que vai gañar John, igual só pensa e non apoia. Tío, eu só penso que vai pasar isto. Bumba veña dalle forte. Sí, efectivamente, eso. Claro, ás veces hai un pouco de retardo, non sei se estamos volvendo aí a decir o mesmo todo o rato. E nada, lembrade, tedes ainda tempo, se queredes propoñernos unha personaxe que teñamos que escoller, tedes que darlle aí a John xogará nos cunchos, na recompensa de cunchos, a John xogará a próxima con, ou Iago xogará a próxima ronda con dades a ir. Que se o pode empregar, pois sí, claro, poderá empregar. As palabras son de todo o mundo. Mais ou menos. O clipe. Sí, dalle o clip. Sí, o clip está aberto, isto está aberto. Vou facer de clip. Así me quitas traballo cando teña que facer o recopilatorio de mellores momentos do 2021. Eso sempre, vos dalle o clipe. Eso é traballo que me quitades. En fin. Non estamos a entender. Entre que hai retardo e xa temos nos retardo, mentre está facendo John aquí. Hola. Pois nada, pilla quen ti queiras. Non dixeu nada, imos irlo rematando. Sonic. Veña, pois... Veña, Knuckles. Ara, imos facer aquí o enfrentamento final. Vos, Moraima, chegaches, efectivamente. Moraima veu por min. Entón, agora vou poñer xa isto para que non se me vaya aquí a cachola. Isto non é un directo fácil, oxe. A nivel... hai que pillar outro xogo que non haxan andar cambiando de pantallas. Aleatorios, pareceche, tamén. Mantemos. Vaya, dalle, sí. Veña. A anterior perdín eu estrepitosamente. E cal nos queda por pillar? Casi mira, para a xente que acaba de chegar, imos facer un Green Hill 2, así para que a xente vexa clásico outra vez. Perfecto. Está indo Ne por ti. De momento sei que Ne está apoiándote, somos Moraima a min e non sei que máis. Veremoslo logo en breves. Imos aló. Lembrade, 5 puntos en xogo. Puntuación, número de anéis ao final, número de anéis total, número de teles rotas e logo quen chega primeiro. De alguna cousa máis ou menos pode ler vento. E outra, non. Perdón, dime. Non, xa que falamos de trailers, eu quería comentar tamén o trailer do Sonic Mania, cando se viu no seu momento. Sí. Non sei se te lembras dese trailer. Mais ou menos. Que era o que comezaba dicindo o sea, comezaba en 1991, foi creado un ícone dos videoxogos e durante anos foi percorrendo por todos os lados así como con imaxes de varios videoxogos diferentes de Sonic. E de repente entón mentres vamos para adiante no tempo, vamos voltar atrás para ver que o que fixo que o ourizo triunfase no mundo. E de repente
pon Sega orgullosamente presenta o Sonic Mania. Eu xuroche que nese tráiler chorei. Chorei de alegría, de velo, e foi como, Dios, non o podo creer. Van facer un xogo secuela dos orixinais no mesmo estilo. E iso quería comentar. Pois eu creo que me pillou nunha etapa que estaba máis desconectado de videoxogos. Como agora estou desconectado, como non chegue dentro de 40 segundos. Vale, os puntos vou pasar deles. Anéis vou ben. Estou falando comigo. Unha xoaniña, lembrade, con norma... Xa está, paro. Entón, creo que anéis totais pode que estexa. E teles... Vou pillar teles, xa está. Se pillo teles, xa está. Isto é unha cousa. Fíjate. E agora chegarei a tempo. Onde vas? Xa está ao final aquí, non? No, hai que chegar con eles. Hai que chegar con eles. Creo que a cousa está en se chego con eles ou non. É xa aquí. É xa aquí. Imos ver como quedou isto. Gañaches ti. Que foi? Ah, o total danéis. Co total, mira. Sí. Pois mira, jolín, estivo aí. Pois veña, imos ca seguinte ronda. Se gaña John, pois xa está. E se non, pois haberá que ir a desempate. Tocaríame escoller a mí un raid, non? Por perdedor. Sí, dai aí. Realmente non nos queda ninguna. Bueno, creo que unha das de Stardust, pero case non me apetece. Mira, imos un raid se queres a Studiopolis. Pareceme, Entropía que revolvendo non sei que. Sí. Ti López xa che digo que miña intención, se pode, é intentar telo para o ano. Por aquí. A ver se eso. Espera, que Recucho Gamer. Ti López. Bueno, imos intentalo, logo a ver que pasa. Hostia, por favor, sí. Home, claro. Todo ben, Sonic, lusofonía, todo que gosto no mundo xunto nun directo. Bueno, queixo non. Queixo gusta cho queixo. Do queixo non che me queixo. Basta. Gústame a torta de queixo. Ah, que isto dá puntos, é verdade. Non lembraba eu isto. Ala, quedo aquí, hasta rematar a fase. Torta de queixo, verdade? Isto, donde lín cousas de torta de queixo hoxe, con respecto a ti? Heredera do Crash no Twitter. Sí, é verdade. Dixo que me pagaba con torta de queixo o de ser nomeada. Pero non, porque a torta de queixo que fai ela é desta fría, que non é torta nin é nada. Entón, E que aí... Claro, a ver, existe torta de queixo que se fai ao forno, que está moi sí, boa, e existe esa é a torta de existe queixo. cousa rara. Existe cheesecake raro que fan os americanos, frío, que iso non é torta nin é nada. Iso é un A que leva esa como especie de marmelada por enriba, esa xa polo Sí. xeral, pa que? Que a ver, que sei que comela, comese, Sí, Vamos a ver. que aquí a un 12 nunca lle reviramos o fotiño. Mas a verdade é que está moito máis boa a tarta de queixo de sempre, a torta de queixo de verdade. Estou con unha crisis agora mesmo existencial e que non sei ni onde estou no mapa despois do momento del transporte e sinto que vou perdendo Pipocas, moi ben. Eu vou meu, sabes? Sí, pipocas. Pipocas. Falando de pipocas, mañán estrego o filme de Spider-Man. Tú valo ver? Non. Pois eu sí, estou emocionadísimo. Eu non estou Spiderman non me está chamando moito. Pois a mí sí, estou emocionadísimo con ese filme. Levo como todo ano querendo velo, vendo de rumores e cousas. Que vas moi ben, Home. Que esperabas? Que non fose tamén, basicamente. Ao decir que vas moi ben, con ese ton, quería implicar como un querer dicir. Ostras, pero que danéis vas... Si porque tiña un escudo destes imán e xa non o teño, entón vou na cagar.
Agora xa vou con medo. Xa vou con medo. Non se pode ir con medo pola vida. Ah, pois non, mira, gañei. Penso que malleira, que por moito que fagas non me chegas. Bueno, a estrategia agora mesmo xa estades vendo cale. Chegar, superar en puntos neste artiluxio. Hai un tope, que xa non dá máis puntos cando Que das dis? un número de tope. Xa non está dando, xa non Claro. estou. Sábedas Por iso. todas. Pois Pois xa, o de Sonei xa nada. Bueno, Sonei xa non podía. Vale, Sonei xa non podía, non hai que ter cariño a iso. Como vimos de puntos? Preciso 2 inimigos. Sí, para facer xestos sinalándote. Preciso os inimigos, que senón non me dá. Non, ao revés. Onde vai o inimigo? Vai arriba. Tiene que pasar xa. Non vou chegar. No, porque aparte isto mándame por outro lado. Nin chego. Pum. Alafún. Vos, Moisés, todo isto. Pois nada, gañou John. Ahora sí que vou dicir con nome e apelidos. John Amil, presidente do Gali Twitter, gañou tamén presidente do Sonic Mania hoxe. Primeiro vou rematar de ver o que di a xente por aquí polo chat, que di moi boas Moisés, estamos xa a piques de rematar. Dime aquí Neumático, cada vez que falades de Sega penso que falades da Sega, a plataforma de crítica literaria. En fin, pois non iso. A min pásame con SNK. Que quero que te diga? Pois non. A min pásame con SNK, que por visto hai un anime que falaban os de Lilium no YouTube. Sí. Claro, a parte era de o LGTBQ no SNK, eu pensando. Claro. Non me está cadrando, pero Eu cando vin iso pensei, a mí non lembrou que o Metal Slug tivese xente LGBT. no. LGBT. Xogos de loita, home, máis xanirio non é a cousa máis pouco patriarcado, caixa. Pero en fin, bueno, que estou mezclando tamén cousas. Pero nada, pois, o dito, ímonos despedir aquí con esta bonita imaxe que tiña aquí preparada antes. Espera un segundo, que andaba por aquí. Ímonos mudar aquí. Agradecerlle primeiro a John que pasase por aquí polo recuncho. Como sempre un placer, sobre todo con Sonic, doble placer. Ainda que sexan malleiras. Xa foron repartidos aí os cunchos para que xa outro día veña tamén consuma. Básicamente é que consumamos nos auga, pero en fin, okay. Nada, se queres comentar alguna cousiña máis de cousas que estás facendo, ou xa decís, deixadme acabar o ano e xa vos conto. A ver, é que agora estou co Gali Twitter a topísimo e estáme dando moito traballo, Nima. Pobre da persoa que gañe, porque parece que non, pero é un traballo entre ter que falar coa xente, organizar todas as votacións, andar detrás da xente para ver se quere ou non quere participar. Aparte deume polo dos vídeos, entón andar pendente de que a xente che manda os vídeos, un caos. Non gañedes o Gali Twitter. E aparte diso, quero facer promoción tamén de Gallifrey Save, o podcast que teño do Doctor Who. Lembrade, no YouTube, Gallifrey Save, para vernos con vídeo, ou no Spotify ou noutras plataformas de podcast para ver só con audio. E a Parbonia, que é un canal do Twitch, sairá en algún momento tamén, o ano que ven. Estai atentas a iso e xa está. Penso que non teño agora en mente outra cousa que vaya a ser de inmediato. No, que voy a decir de Gallifrey. No, eso que está Gallifrey. antes. Gallifrey. Sí, claro, xa che digo que eu digo as palabras de forma moi raras veces. Pois te parece imos facer unha incursión de despedida, neste caso a canle de Ciencia e Tal, que aparte, mira, os dous cadramos este ano ali. Penso que non teño agora en mente outra cousa que vaya a ser. E agora espérate un momento que esta xente tendo aquí un bucle, porque estou aquí tendo... Claro, como no Sonic. Como non soy, efectivamente, estaba escoitando todo dicindo e xa está, outra vez. E vamos facer aquí a raíz da Ciencia e Tal. Non sei se fíxeme, se estou ponendo ben. Non, claro, puxemos ao revés. Jolín. Isto é cousas de estar de pretempada. Vos non estedes de pretempada, porque logo non vai a cousa ben. Graciñas a todos que tiveches, Tirvegal, Neumático, Moraima, Moisés, Javier Balea, todos que pasaste antes por ali.
Nada, ímonos rumbo xa a canle de Ciencia Tal. Dadelles aí saudiños, falade con propiedade, non lles digades que ciencia, decidille ciencia, porque senón poñense así un pouco, en fin, que sí. E nada, polo demais, boa noite, boa semana, moito galeitito. Saudiña. E agora isto está xa